Ben, comezamos entón, este relatorio fala xustamente de que sempre hai unha primeira vez. E un pouquiño acontésenos como a Sísifo, esta figura mitolóxica, como sabedes, que ia levando unha pedra até o alto da montaña, a pedra voltaba a rodar e el tiña que subila de novo. E podemos contar que a retórica das primeiras veces acontece aos grupos marginalizados da historia, aqueles grupos que non teñen os resortes, o poder para poderem preservar a súa propia memoria, para que se poida coñecer a súa propia traxectoria. Entón, isto acontecelle, por exemplo, claro, non hai que ir moi lonxe, se falamos das nacións en Estado, como pode ser a día de hoxe que a rapazada de segundo da ESO estude con máis ou menos detalle Al-Ándalus e non coñeza o reino de Galiza, cando se trata xustamente de partir do próximo para ir para o afastado, non? Acontece na diversidade LGBT, é evidente, non? Canta xente pensa que os gays son cousas, lesbianas son cousa destes anos, que antes iso non o había. Ou mesmo xente que pode pensar que o primeiro matrimonio entre dous homes aconteceu no ano 2005, cando se aprobou a lei que aínda hoxe está en vigor. Claro, eu sei que debaixo hai que abrir os armarios e levantar as alfombras, que hai xa 9 séculos, sei non moi ben sabido, pois houve tamén entre nós un matrimonio entre dous homes. Hai 9 séculos no reino de Galiza. A exemplo paradigmático deste proceso da retórica das primeiras veces é, con certeza, a historia da metade da humanidade, das mulleres. Non, eu, cando estudei na escola, nunca me falaron de mulleres artistas ou, como moito, era algo recente, do século XX. E despois, claro, fun vendo que había mulleres pintoras tamén no XIX, no XVIII, no XVII, non? E como esta, Fe de Galicia, que non ten culpa do nome profético, altri non, non ten culpa do nome profético, mas que en calquera caso tampouco foi a primeira. Esta cuestión de ter a sensación de que sempre estás comezando é porque non nos contaron os diferentes ángulos en sombra das nosas historias. Se sempre hai unha primeira vez, vou comezar dicindo que tamén hai unha primeira última vez. Vai ser agora o día de defuntos, pois imos comezar falando diso. Este mesmo ano, a televisión galega deu esta noticia. Unha lápida datada en 1924 é a máis antiga coñecida escrita en galego. É un coñecemento que conste meritorio, mas nin nisto podemos confiar na TVG. Defendámola galega. Porque, claro, podería ser esta lápida de 1924 a primeira na nosa lingua se non houbese xa antes unha lápida do grande, do maravilloso Manuel Leiras Pulpeiro do ano 1920, unha lápida que ten unha despedida a que debemos aspirar todas e todos. Amou a verdade e practicou o ben. Que podería ser a máis antiga en galego, se non fose porque Eduardo Pondal, en 1917, foi enterrado tamén cunha lápida na nosa lingua. Agora, polo menos, está limpa. Digo agora porque hai uns anos estaba lixenta perdida. De feito, hai unha foto do ano 91 onde están os escritores Martínez Oca e Xosé Luis Méndez Ferrín, están aí cun paraugas a ver se son capaces de retirar un pouco o lixo para poder entender o que ali pon na lingua que nos une. Que podería ser a máis antiga na nosa lingua se non tivésemos xa, por exemplo, a de Alfredo Brañas en 1900, aquí moi pertiño de onde nos encontramos. Cando foi visitar San Domingos de Bonaval, Miguel de Unamuno, cada vez que lía o galego sentíase así horrorizado, unha urticaria, un comechón por todo. Cando lía a nosa terra dicía que le huele a aceite, non é el gallego de a nosa terra. E cando viu o Sartego de Alfredo Brañas dixo que estaba nun gallego presuntuoso, artificioso e falso, que se aplica as palabras. Que podería ser a máis antiga en galego se non estivese de Rosalía de Castro en 1891, efectivamente, no traslado dos seus restos mortais, unha lápida, un epitafio a propósito, que dá para unha tese de doutoramento. Só ela. Só esas palabriñas que están aí dan para unha tese de doutoramento. Cada palabra como está tan ben calculada. Que podería ser a máis antiga? Se non fósemos xa na idade moderna, se encontrásemos que a de Pedro Carneiro, por exemplo, no século XVI, nun momento que pode ser inesperado, mas aí está. E aí o di claramente, aquí xas Pero Carneiro, fillo de Pero Afonso, da Corredoira. Que
que podería ser a máis antiga, se non houvese centos. Algúnas conservamos mellor, outras pior, por todo o país, non escritas en galego na Idade Media, por exemplo, dun tataravó do propio Pedro Carneiro, Álvaro Paz Carneiro, que o coitadiño morreu en 1348, o ano da peste negra, e que por iso podedes ver que non lle deu nin para facer unha estatua xacente en riba. Cando morreu Pedro Carneiro, neses mesmos anos, sabedes que aí sí que comezou a barrerse o galego da escrita e tamén, en fin, de toda a posibilidade de uso formal da lingua que a xente continuaba a falar con toda a normalidade. Iso non podemos esquecelo. Mais nesa mesmo século, nesas mesmas décadas, entérranse estas mulleres nobres, Tareixa Vázquez e Tareixa de Xunqueiras, no século XVI. É moi interesante ver, neste caso, como conforme a canteira ou o canteiro que foi facendo o epitafio, conforme foi escribindo, foi mudando o nome de Tareixa a estas dúas para castelanizarlo xa no final da escrita, o cal tamén nos di moito. E tamén nos di moito deste proceso de amnesia histórica ver como a tomba do marido de Tareixa Vázquez e do pai de Tareixa de Xunqueiras pois di que ese señor morreu no mes de Hebrero. O cal nos mostra efectivamente o que estaba a acontecer moi ás claras, non? Son estes silencios que falan moi altos. Mais eses silencios que falan tan altos que aínda estamos aquí, querían borrarnos e, no entanto, aquí estamos todas e todos. Como ben dixo no ano 1991, non será a lápida máis antiga en galego, mas Carmen do Toco dixo, aquí estou, emerxo ocultado. E aquí estamos, todas e todos nós. E o primeiro libro, escoitamos moitas veces, non? Os cantares de Rosalía. É verdade que os cantares de Rosalía dividen as augas. Rosalía é unha fora de serie en tantas cousas, non? Que ao lado de Rosalía todas e todos saímos perdendo, non? Mas foi o libro máis antigo en galego, no 63. Non serían os ensaios poéticos en dialecto berciano no ano 61. Non sería a gaita gallega, xa sabemos que é un libro plurilingüe, mas non tanto o galego como orientación é fundamental, de Pintos, non sería o primeiro. Ou non teríamos mesmo que remontarnos ao libro máis antigo impreso na nosa lingua, tal vez o Tratado de Confisón, que se considera o libro máis antigo en portugués, mas, claro, publicado en Chaves, escrito dunha forma que en realidade parécese máis aínda ao galego de Agal, ao galego do Reintegratas e das Reintegratas, que o portugués de Lisboa, o cal dá bastante para pensar. En realidade, co galego e portugués, ao longo, e máis nestas etapas históricas, acontece algo semellante ao que nos acontece a todas e todos na vida tantas veces, non? Quero a esta persoa, mas quero a como parella, quero a como amigo, amiga, quero a como non. Ás veces a diferenza entre amizade e amor non é nada clara, non son uns tubos de ensaio, pois algo semellante acontece co galego e co portugués. É unha fronteira artificial que non deberíamos forzar. E o primeiro libro manuscrito sería o Cancioneiro da Axuda, sería talvez as Cantigas de Santa María, sería talvez algún libro que sabemos que existiu, mas que non coñecemos, como é o compendio ou chamado Cancioneiro tamén de Xograres Galegos. En fin, hai o que nos parecía que era algo innovador, único, extraordinario, resulta que ten unha historia para coñecermos. Unha historia da cal ás veces temos obxecto e outras veces temos o testemunho de que ese obxecto existiu e, por tanto, tamén debe ser relatado. Cando chantaremos a pedra no alto da montaña? Este mesmo mes en que nos encontramos fixéronse os 60 outubros tamén de que a lingua galega entrou na universidade de forma oficial, co grande Ricardo Carballo Calero. Que fose a primeira vez que se daba galego de forma oficial non quere dicir que fose a primeira vez que se falase na universidade. Os estudantes, o profesorado de forma espontánea utilizaba, mas xa formalmente, xa o porteiro Garea en 1915, xa o grande Ramón Otero Pedraio no ano 58. Co cal, as primeiras veces dan para pensar. Tamén neste ano en que nos encontramos foi o primeiro casamento, o 60 aniversario do primeiro casamento que coñecemos, quero subliñar isto, que coñecemos, neste caso, entre Ascensión Montoto e Carlos Herrero. Carlos Herrero era secretario da Agrupación Cultural O Galo, aínda que casaron en Vigo, esta é a igrexa de Santiago e de Vigo. Non lles foi fácil casar, xa non digo só co difícil que é encontrar parella, todo isto, non? Que iso onte e hoxe. Mais
senón que non lles foi fácil porque lle pediron permiso ao bispo para poder casar en galego e a primeira resposta que recibiron é que non o podía autorizar porque senón non poderán escuchar la misa en castellano. A verdade é que moitas voltas a argumentación non lle deu. O ano que ven vanse facer os 150 anos do primeiro anuncio comercial publicado na nosa lingua. En 1918, a primeira campaña que utilizou de forma masiva a nosa lingua. En 1974, o primeiro programa que utilizou de forma regular o galego, para case todo. Había algunhas partes nas que non podía. Quero subliñar tamén que Televisión Española e Radio Nacional chegaron a emitir máis en galego do que emiten a día doxe cando teñen máis posibilidades técnicas para facelo. E iso tamén dá para pensar. Fanse este ano o 40 aniversario da primeira sentenza xudicial en galego despois dos séculos de hiato. Ou o 20 de decembro de 1893 foi cando se gravou a primeira, ou mellor dito, as dúas primeiras cancións en galego nun gramófono. Imos escoitalas. Non podemos coitalas porque se perderon. Mais é interesante saber que nesa data, na Rúa Real da Coruña, pois que se gravaron eses temas. E así podíamos continuar un e outra. A primeira manifestación en galego en 1910, a primeira vez que se deu en galego, pois hai debate, se foi na Coruña a finais do 19, se foi, en fin, unha e outra, moitas primeiras veces. Mas todas e todos somos a suma constante de moitas primeiras veces. Primeiras veces que abriron camiños, que abriron portas, porque depois desa primeira vez ve unha segunda, unha terceira, unha cuarta, e ás veces, aínda que non tivesen posibilidade, indicou camiños de futuro. Eu quero finalizar con tres preguntas. Tres preguntas que están interligadas, mas fundamentais. A primeira, cales van ser colectivamente as nosas próximas primeiras veces? Hai demasiados espazos aínda, demasiadas arterias fundamentais da vida social nas cales o galego está vetado e non debería estalo. Cales van ser esas próximas portas que imos abrir? Unha pregunta tamén para todas e todos nós, unha pregunta emotiva. Cal foi a túa primeira vez? A primeira vez que fuches a un concerto en galego? A primeira vez que te atreviches a pedir en galego algo nun ambiente no que pensabas que non podías? A primeira vez que lle falaches a túa amiga que pensabas que non te ías atrever, que te soltaches? E se aínda algunhas destas non foron, cales van ser as túas próximas primeiras veces? Porque cada primeira vez en galego abre unha porta. E a historia do galego é, sobre todo, a historia de quen decidiu non fechar a porta nunca máis. Abramos todas as portas.